hai dous tipos de anticiclóns e de borrascas, dinámicos e térmicos, vale? Que significa isto? Ben, un anticiclón se pode formar o que lle chamamos dinámico, tanto anticiclóns como borrascas, é o que, digamos, sería o normal na atmósfera. E que é o normal na atmósfera? O normal na atmósfera é que por encima do jet teñamos baixas presións, non sei por que se hago co dedo, por encima do jet teñamos baixas presións e por debaixo do jet teñamos altas presións. O anticiclón das Azores e a borrasca semipermanente de Islandia. Vale, esas serían, para nós, así, os dinámicos máis habituales. Azores e Islandia. En Azores como anticiclón e Islandia como borrasca. Ben, e despois están os térmicos. Os térmicos non se dan por esa dinámica xeral, vale? De borrascas arriba, anticiclóns abaixo, sino por o calor ou frío que lle transmite o terreno, o aire, cando está encima. Cando o aire se sitúa sobre o continente europeo en inverno, sobre aí a meseta, a zona central, que é unha gran chaira europea, é unha zona moi fría, porque está coberta de neve, de xeo, entón o aire que está encima, isto tamén pasa en Groenlandia, donde haxa xeo, o aire que está encima se enfría moito. E o aire frío é moito máis pesado que o aire quente. Canto máis frío o aire, máis pesado é. E canto é máis pesado, provoca altas presións, porque por enfriamento se provoca un anticiclón. O aire se enfría, gaña peso e entón empurra hacia fora. Pero ao contrario que o anticiclón das Azores, que é calientito, que ven do trópico, que ven das Azores, este é helado. Esos días de inverno que está todo despexado, pero fai mogollón de frío. Ese é o típico anticiclón térmico europeo, ou tamén temos o térmico do centro peninsular, da centro da península ibérica. As borrascas térmicas son as treboadas. No verán, fai calor, abafas, ese calor pegañento durante moitos días, Dios, que calor, que bochorno fai, e acaba caendo todo. Que fai? O aire se quenta tanto que deixa de pesar tanto. Pesa menos, e o pesar menos crea unha borrasca, crea un centro de baixas presións.